Bueno, boas tardes de novo. Imos coa penúltima parada desta sesión de tarde. Imos centrarnos agora xa en casos concretos. Para iso temos agora esta mesa na que entre Tania Fernández de Lombao e Fernando Ramallo nos ofrecerán un estado de sitio de como está a RSC en Galicia. Fernando creo que centrándose un pouquiño máis incidindo no tema de lingua galega. Fernando, por certo, que o primeiro traballo que se fixo, a primeira colaboración da Fundación Galicia Empresa co Consello da Cultura foi un traballo que traballaches ti no ano 96, me decías antes, sobre a publicidade en galega. Foi o primeiro estudo da publicidade en galego e foi a primeira colaboración tamén entre as dúas institucións. Non sei, ao mellor hai que revisar como foi o cambio desde aquela ata Antón, ata agora. Cambiou moito, sí, cambiou moito. O ánimo seguramente o mesmo, non? O ánimo de quen? O meu? Da Fundación e do Consello. Da Fundación e do Consello, non sei. Bueno, comezas ti, Tania. Vale. Moi boas tardes a todas e a todos. Eu vou vos falar do caso da responsabilidade social corporativa nos medios de servizo público da Unión Europea e facendo unha pequena comparativa co caso da Radio Televisión de Galicia. Entón, en primeiro lugar, imos coñecer o caso europeo para logo ver cales son as similitudes e as diferenzas que hai con respecto a Galicia. Normalmente, a responsabilidade social corporativa, como xa se estivo falando, supoño, ao largo desta mañá, estivo asociada nos seus inicios ás empresas privadas, sobre todo a grandes multinacionais. Despois deu o salto a empresas de outros tamaños, máis reducidos, e agora fálase xa tamén de responsabilidade social corporativa nas empresas de titularidade pública. Para algunhas persoas resulta un pouco chocante porque unha empresa pública, en principio, non deberá ter que recorrer á responsabilidade social corporativa, xa é intrínseco a ela cumprir unha misión de servizo público. En calquera caso, sí que están implementando estrategias de responsabilidade social corporativa por entender que é un reforzo desa misión de servizo público. Entón, preguntámonos por que os medios de servizo público, as radiotelevisións públicas, asumen que a responsabilidade social é, ao final, un sistema de autotransparencia, tamén de rendición de contas. Teñen que rendir contas, como todas as empresas, ante moitos grupos de interese, pero o esencial é a sociedade, que, ao fin e ao cabo, é a financiadora dese servizo público. Ademais, están constatando que hai unha demanda cada vez maior de comunicar o valor da empresa e o valor social do servizo audiovisual, que é no caso no que estamos falando agora, tanto no referido ao caso europeo como ao galego. E os directivos deses medios de servizo público están sendo conscientes de que, ademais de render contas ante os parlamentos, que é onde vai normalmente o director xeral falar unha vez ao ano ou varias veces ao ano para dar conta dos resultados da súa actividade anual, tamén o deben facer de cara á sociedade, non? Entón, están botando man deste sistema de autorregulación para, precisamente, ofrecer información de todas as actuacións responsables que desenvolven. Algúns entes nesta mesma liña tamén están aplicando e implementando outros sistemas como é o test de valor público, que xa está moi implantado en algunhas corporacións como a BBC ou a do Reino Unido e a ZDF de Alemanha, e que está entrando paseniñamente noutras corporacións. Tamén é, ao fin e ao cabo, un sistema de rendición de contas diante da cidadanía e dos públicos. Dentro das 28 radiotelevisións estatais públicas que hai na Unión Europea, non me vou referir aos casos autonómicos ou regionais, porque senón non acabaríamos nunca, solamente falo das estatais. Hai 7 que desenvolven accións formalmente entendidas como responsabilidade social corporativa. Con formalmente entendida refírome a que existe unha estrategia
que desenvolven e que despois avalían. Son esas que vos sinalo aí, a ZDF de Alemanha, a Radio Televisión Española de España, a finlandesa, a RTE de Irlanda, a RAI de Italia, a RTP de Portugal e a BBC do Reino Unido. Como desenvolven responsabilidade social estas corporacións? Cada unha recorre ao seu propio método. Algúnas delas utilizan recomendacións de carácter internacional para facelo e outras deseñan os seus propios modelos. Das iniciativas internacionais máis empregadas, non só no ámbito mediático, senón en calquera sector empresarial por parte das corporacións para desenvolver e avaliar responsabilidade social, é o Global Reporting Initiative, cuxas siglas son estas. É unha iniciativa internacional das Nacións Unidas que ofrece unhas recomendacións de como as empresas deben organizar ou deseñar a súa responsabilidade social e como a deben reportar unha vez que foi realizada, non? Como deben facer os balances de desempeño desa responsabilidade social corporativa. Os medios de servizo público, deses 7 dos que falábamos, que recorren ás indicacións do GRI para o desenvolvemento da responsabilidade social corporativa, son a ZDF de Alemanha, a ILE de Finlandia, a RAI de Italia e a RTP de Portugal. De feito, as súas memorias poden ser consultadas nas bases de datos desta iniciativa internacional. É útil para unha persoa como a min, para unha investigadora, este modelo, porque publicaron unha memoria sectorial para empresas mediáticas. Porque non é o mesmo facer unha memoria da responsabilidade social corporativa dun aeroporto que dunha radiotelevisión pública, non? Entón, é útil nese sentido, porque contan con informes ou con memorias sectoriais. Outra das iniciativas internacionais máis implantadas é o Pacto Mundial, que tamén deriva da Organización das Nacións Unidas, e propón implementar 10 principios, que son 10 principios moi sinxelos e moi fáciles de entender, que se engloban en 4 bloques, que serían os dereitos humanos, as normas laborais, o medio ambiente e a loita contra a corrupción. Dentro do Pacto Mundial recorren a él empresas como Radio Televisión Española. Botan man deste Pacto Mundial para desenvolver a súa estrategia e despois para elaborar os seus informes de desempeño. E despois hai outras corporacións que deseñan o seu propio modelo de implementación de responsabilidade social e tamén o avalían de forma propia, sen atender a esas iniciativas. É o caso, por exemplo, da BBC do Reino Unido, das que dixéramos anteriormente. Dentro das radiotelevisións europeas, vou ir moi rápido porque non temos moito tempo, vou vos explicar cales son as temáticas máis relevantes dentro das súas memorias de responsabilidade social corporativa. Atendendo sempre á última edición ou ao último informe publicado na súa páxina web. No caso da ZDF alemana, céntranse no compromiso social, é dicir, coa sociedade alemana neste caso. Isto como se executa? A través de convenios con asociacións ou ONGs ou colectivos sen ánimo de lucro e tamén na universalidade dos servizos. Eles céntranse moito en conseguir que todos os seus produtos e servizos cheguen a absolutamente toda a poboación alemana. O segundo eixo da súa RSC é a cooperación coa industria mediática. Aquí engloban todo o relativo á innovación. Tamén nos podemos preguntar se a innovación é a responsabilidade social. Por qué? O mellor é solamente misión de servizo público. Bueno, é unha pregunta que nos podemos facer. E con respecto ao terceiro eixo da súa responsabilidade social é o cadro de persoal, todas as iniciativas que desenvolven con respecto aos seus traballadores. Hai que recordar que a responsabilidade social corporativa non é obrigatoria, é máis, é todo ao contrario, é todo aquilo que unha empresa fai de forma voluntaria máis alá do que pide a lei, non? Entón, aquí estaríamos incluindo todas aquelas iniciativas con respecto aos traballadores que non están exixidas pola lei, que van un paso máis alá.
Radio Televisión Española, o seu eixo principal tamén é o compromiso social. De feito, a súa memoria dedica moitísimas páxinas aos convenios, máis de 30 convenios con organizacións, centra sobre todo a súa memoria neste apartado. E despois, en segundo lugar, a transparencia e o bo goberno. Neste sentido, expón un pouco cales son os seus órganos de gobernanza, como executan as decisións e como se plasman despois á hora de ofrecer o servizo público. Neste caso, e tamén no anterior, vedes que o medio ambiente, por exemplo, non figura entre os postos máis importantes, sendo que en moitas empresas grandes multinacionais é o tema principal das súas memorias de responsabilidade social. A corporación finlandesa, a ILE, introduce unha novidade con respecto ás outras dúas, e veredes que con respecto a todas as demais, e é a responsabilidade nos contidos. O resto de corporacións olvídanse de que son prestadoras dun servizo audiovisual público, que ten que responder a uns parámetros de calidade, pluralismo e de garante da democracia, non? Como iso xa está dentro da misión de servizo público, non lle prestan atención na responsabilidade social corporativa. En cambio, a ILE finlandesa sí que o fai e dedica boa parte das súas memorias de RSC precisamente a reforzar eses obxectivos innatos do servicio público, que serían eses, o pluralismo, por exemplo, a independencia política, cuestións deste tipo que son as que dan a razón de ser a radiotelevisión pública. En segundo lugar, sitúase todas as accións relativas ao medio ambiente, que, como dicimos, van máis alá do que exixe a lei. En terceiro lugar, a xestión de finanzas. Aí presentan todos os datos económicos desglosados. A RTE irlandesa é un caso peculiar con respecto ás anteriores. Publicou informes de responsabilidade social durante 3 anos, entre 2006 e 2009, e despois parou de publicar, non houbo ningunha comunicación neste sentido durante todos eses anos, até o ano pasado, que fixeron público un informe solamente de medio ambiente que se refería a toda a década anterior. Entón, aí facían un balance de todo o traballo en medio ambiente e cales eran os obxectivos para a próxima década e, tamén obxectivos a máis curto prazo. No caso da RAI italiana, publica un informe anual que se chama Balance Social. Pese ao nome, non solamente se refire a cuestións de compromiso social, senón que vai máis alá. De feito, o tema máis importante, o eixo, o bloque máis relevante é o do bo goberno. Tamén, como falábamos no caso da Radio Televisión Española, expón todo o relativo aos órganos de gobernanza, como executan e cales son as conclusións desa execución. En segundo lugar, sitúase o compromiso social. Aquí tamén fan unha enumeración de todo o traballo que realizan con colectivos ou con organizacións sen ánimo de lucro, ONGs, etcétera, en Italia, para ofrecer servizos máis alá dos contidos audiovisuais. A RTP de Portugal publica tamén anualmente informes de responsabilidade social. Eses son os 3 ámbitos principais: a gobernanza, que vai na mesma liña que nas anteriores, a acción social, que tamén se reduce a explicar todos os convenios que teñen con moitísimas organizacións de Portugal, e, en terceiro lugar, o medio ambiente. Aí explican todas as accións que desenvolven para reducir, por exemplo, o uso de papel, o uso de tintas, o consumo da auga, etc. E, por último, está a BBC do Reino Unido, que sempre está na vanguarda, podemos decir, na implementación de medidas de xestión responsables. Neste caso, a verdade é que tamén o é, non solamente publica informes anuais, senón que vai facendo revisións trimestrais e semestrais, que colga absolutamente todo na súa páxina web. A súa estrategia, por dicilo moi rapidamente, porque a BBC daría para falar unha semana, céntrase neses 2 parámetros: a sociedade e o medio ambiente. Dentro da sociedade tamén inclúen a universalidade, chegar a absolutamente todos os británicos
agora tamén a través do espazo digital ou do ciberespazo, e, por outra parte, o medio ambiente, todas as medidas que desenvolven ou que implementan para reducir a súa pegada dentro do entorno no que operan. E, de feito, a BBC conta con unha ferramenta que é a única corporación europea que a utiliza, que se chama Albert, que é precisamente para medir a pegada de carbono que xera a organización no entorno no que opera e tomar decisións para reducila na medida do posible. Agora, a RTE irlandesa está copiando ese modelo, tamén está empezando a facer uso desa ferramenta. Eso con respecto ao espazo europeo. Agora falamos da CRTVG, que é a que nos importa a nós por proximidade. A CRTVG, deses modelos internacionais ou desas recomendacións internacionais que existen para a implementación da responsabilidade social corporativa, eu facíavos mención de dous, que son os principais, que é o GRI e o Pacto Mundial. A CRTVG asociouse ao Pacto Mundial. Fixo no ano 2011, se non me engano, e a partir dese momento empezou a publicar de forma anual os informes de desempeño. Eses informes seguen as pautas do Pacto Mundial, entón están centrados en dereitos humanos, en cuestións laborais, en medio ambiente e en medidas contra a corrupción. O último informe que ofrece ao público na súa páxina web a CRTVG a día de hoxe é o referido ao ano 2014. En ese informe detallase que levaron a cabo 58 accións, vedes aí 9 para atender desafíos en dereitos humanos, outras 9 asuntos laborais, 2 desafíos en medio ambiente e 10 desafíos en anticorrupción. O modelo para presentar ese documento aos grupos de interese faino precisamente seguindo os grupos de interese, non? Empeza polos clientes, que sería toda a audiencia da CRTVG. A audiencia, referímonos á audiencia potencial, todo aquel posible receptor dos contidos audiovisuais ou radiofónicos da CRTVG, o cadro de persoal, os proveedores, a sociedade civil, os socios ou propietarios, que volve a ser a sociedade galega, e o medio ambiente. De todos eses bloques, o que máis importancia lle dá a CRTVG nesa memoria é o segundo, é o cadro de persoal. De feito, 14 das accións son relativas ao cadro de persoal. Dentro desas accións, inclúen medidas como evitar favoritismos na contratación, medidas de saúde e seguridade no traballo, evitar riscos de desinformación con respecto aos seus traballadores que estean enterados ou ao tanto de todo o que sucede na empresa, facilitar a negociación colectiva, eliminar os riscos de discriminación por discapacidade, por exemplo, convertir as instalacións nun espazo accesible por completo, sería unha das medidas, garantir que a promoción interna siga procedementos transparentes, garantir tamén a igualdade de xénero. Neste caso, por exemplo, sinalan que nos órganos de goberno dese ano, de 2014, o 50% dos directivos da TVG eran mulleres, da Radio Galega o 60%, evitar a competencia desleal, é dicir, as incompatibilidades dos traballadores, contratación en base ás aptitudes do persoal que aspira a eses postos de traballo, etc. etc. Con respecto aos clientes, que sería a audiencia potencial, refírense todo o tempo a búsqueda da transparencia total con respecto a este grupo de interés e tamén render contas en absolutamente todos os ámbitos da xestión. Neste apartado, na miña opinión, quedan un pouco coxos porque efectivamente mostran unha vontade, é a vontade de ser transparentes, pero non indican que medidas se implementan para ser cada vez máis transparentes. Sí que fan saber que están traballando nesas medidas, pero non especifican cales son. Con respecto aos proveedores, redundan sobre o cumprimento da legislación, non van máis alá,
aínda que sí que informan de que elaboran códigos de boas prácticas. Eso sí que estaría incluído dentro da responsabilidade social corporativa porque vai máis alá do que lles pide a legislación. Con respecto ao medio ambiente, incluen dúas medidas. Unha delas sería unha sensibilización da cidadanía. Isto conseguen a través de publicidade ou de contidos informativos nos seus servizos que poñen a disposición da cidadanía a través da televisión ou da radio públicas. E, por outra parte, tamén se centran no uso de novas tecnoloxías para o aforro de recursos. Isto que significa? Pois utilizar lámpadas de baixo consumo, reducir a auga, reducir tintas, imprimir menos papel, etcétera, etcétera. Unha vez analizado o caso da CRTVG e das corporacións europeas que desenvolven accións formalmente entendidas como responsabilidade social corporativa, podemos chegar a esta conclusión. Vemos aí a táboa das europeas, vemos que a prioridade 1 de 4 delas é o ámbito social, e a segunda de 2 delas tamén é o ámbito social. O ámbito medioambiental é a prioridade 1 de 2 delas, da finesa e da irlandesa, e a prioridade 2 da BBC do Reino Unido. Podemos comprobar que a estrategia da CRTVG que se asemella á da Radio Televisión Española e á da RAI, en tanto que as cuestións sociais son máis relevantes que outras, como poden ser as medioambientais ou a do bo goberno e as finanzas. Isto tamén se debe a que os países do sur, boa parte deles, non inclúen na súa responsabilidade social corporativa, ou polo menos nos informes de desempeño, a actividade económica, porque para iso teñen outros informes específicos para a actividade económica. Pero está habendo xa experimentos no norte que mesturan os dous informes e desenvolven unha especie de informes integrados. Isto no sur ainda non está pasando, entón dedican menos espazo á economía e ás finanzas porque o fan a través de outros informes específicos para iso. Non é porque queiran ocultar nada, quero dicir, se o van ocultar igualmente no outro informe. Entón, podemos dicir que a estrategia da CRTVG asemellase máis a esas dúas, a da Radio Televisión Española e a RAI italiana. Como segunda conclusión, isto é para o debate ou polo menos para a reflexión, os contidos informativos non son tidos en conta como elemento para implementar accións de responsabilidade social corporativa. O produto en sí mesmo solamente é tido en conta pola ILE de Finlandia e tampouco para facer mención a grandes implementacións, é simplemente para reafirmarse na súa misión de que hai que ser plurais, hai que ser presentar produtos de boa calidade, pero non con medidas concretas. O resto das corporacións nin sequera fan eso, nin sequera se reafirman. Eu, como son xornalista, tócame de preto, pois pregúntome se unha empresa de un aeroporto vai preguntarse na súa estrategia de responsabilidade social corporativa como pode facer as súas pistas de aterraxe máis sustentables, como unha empresa mediática non se pregunta como pode facer máis sustentables os seus servizos informativos, por exemplo. Sustentables non me estou referindo medioambientalmente, estou me referindo xornalísticamente. E, por último, outra pregunta máis. Esta análise que eu vos presento moi rapidamente, que é resultado de moitos anos de investigación, é moi difícil de facer desde o punto de vista dun investigador, porque non hai ferramentas ou unha única ferramenta para analizar o desempeño en responsabilidade social corporativa. Eu entendo que, dende o punto de vista do xestor, o xestor ten que escoller ou deseñar o modelo que lle sexa máis útil a él para presentar aos grupos de interese os resultados da súa acción de RSC, pero, como investigadora, resulta difícil estandarizar toda esta información porque cada unha das corporacións dalle máis relevancia a aquel punto que máis lle interesa ou no que máis éxito ten. Hai algunhas que se centran moito en medio ambiente porque, efectivamente, son moi exitosas nas súas medidas de medio ambiente. Entón, dedican máis páxinas a eso e menos a aqueles ámbitos nos que son menos exitosas. Entón,
poñendo esas dúas situacións nos extremos dunha corda, é máis importante que o xestor busque o seu propio modelo ou que o investigador poida estandarizar. Seguramente que o xestor busque o seu propio modelo, pero desde o punto de vista da investigación resulta difícil poder chegar a conclusións exactas ou o máis exactas posible. Nada máis. Sí. Vale. Aquí está. Non sei se me pasei moito de tempo. No. Venga. Sí. Facemos as preguntas despois de que acabe Fernando Ramallo. Non sei como se amplía isto. Creo que había aquí, ¿no? Non, xa está. Empezo, ¿no? Sí, cando queres. Ben, boas tardes a todas, boas tardes a todos. Grazas por estar aquí, cando seguro que había outras opcións fora de aquí para disfrutar da tarde. Agradezo tamén ao Consello da Cultura Galega e á Fundación Galicia Empresa por organizar esta xornada e por invitarme a participar. Sempre que me invitan nos últimos meses a falar sobre este asunto, pregúntome que vou contar, porque aínda que eu traballei durante moitos anos, 20 anos, sobre esta cuestión, hai tempo que non o fago, pero tamén hei de decir que hai tempo que non o fai ninguén en Galicia a traballar sobre o ámbito socioeconómico e a lingua galega. Por tanto, non é que isto sexa unha excusa para decir eu teño certa autoridade para facelo, porque non é o caso, pero, por outro lado, pois, do pouco que hai, ou hai moi pouco, digamos, recentemente. Entón, o que fago é facer unha reflexión semellante a que fixen hai uns meses no Foro Carballo, que fui invitado e que hai xente aquí no público que ali estaba e que, por tanto, vai escoitar cousas parecidas, pero abreviareino para que haxa debate e non sexa moi redundante. En todo caso, pois, tamén, como dixen naquel momento, creo que estou aquí, bueno, son profesor de Sociolingüística na Universidade de Vigo, pero eso, hai 20 anos, aquí está, justamente hai 20 anos, o Consello de Cultura Galega publicou unha investigación que eu fixen con Gabriel Reidoval, chamada Vender en Galego, e foi un estudo sobre os usos do galego na publicidade e nas actividades comerciais, un libro obsoleto, un libro que está en rede, pero que non ten máis valor que un valor histórico, pero sí que é curioso que nos últimos 20 anos poucos traballos máis, desde logo institucionais, moi poucos, hai algunha tese doutoral, hai algún traballo, en fin, algúns artigos académicos, pero poucos traballos institucionalmente se fixeron desde esta perspectiva. E eu creo que un goberno que en estes momentos se está poñendo sobre a mesa un plan de dinamización da lingua galega no sector socioeconómico, unha dos elementos capitais que debe facer, na miña opinión, é un diagnóstico real, así como hai diagnósticos moi bons noutros ámbitos, no sistema educativo, mesmo medios de comunicación, etcétera, o uso pola poboación en xeral, eso está bastante diagnosticado desde aí 40 anos. O que nos falta é un diagnóstico a día de hoxe sobre o uso do galego por parte das empresas e o que significa, desde o punto de vista da responsabilidade social, a responsabilidades lingüísticas. Tamén, nese sentido, de decir que no ano 2012 eu tamén fui un autor, perdade que fale un pouco así de min nese caso, pero é que ten sentido, dun informe para a Xunta sobre responsabilidade social empresarial ou corporativa e lingua galega. É un informe que sí que creo que aínda ten validez, a diferencia do libro anterior, e que está tamén en internet, así que se pode consultar e ver, non? E tamén é un informe que encarga a Xunta, a Universidade de Vigo, pero que non se aproveitou.
creo eu, ou se aproveitou moi pouco. Ben, un esforzo, hai aí unha serie de medidas, o informe é mellorable, desde logo, pero aí está, e hai unhas propostas de diagnóstico para avaliar a responsabilidade social corporativa e a lingua galega, é dicir, a lingua galega na materialidade da responsabilidade social corporativa, pero ata onde eu sei, a mellor me equivoco, apenas se fixo nada institucionalmente ou prácticamente nada. Aí está, e en ese sentido creo que ten que ver con esta a sesión. E, por último, tamén creo que estou aquí porque a principios deste ano esta institución, o Consello de Cultura Galega, creou un grupo de traballo para avaliar ese plan de dinamización da lingua galega no sector socioeconómico. Éramos 4 persoas e eu era unha desas 4 persoas que estivo nesa comisión elaborando ese informe, un informe que non é público, non entendo tamén moi ben porque non é público, un informe do Consello da Cultura Galega, pero, en todo caso, un informe do que eu falarei brevemente hoxe a título persoal. Non vou dar a voz, non son a voz da comisión que elaborou ese informe, non? Pero é un informe crítico sobre ese plan de dinamización que supoño que estades atentos. Pero, bueno, en todo caso, vou facelo bastante veloz, porque, a diferenza mellor de outros temas, sobre casi todo o mundo ten unha posición tomada, non? Ou polo menos un criterio, un valor sobre a lingua galega no sector socioeconómico, na medida en que todos somos, como mínimo, consumidores. Moitos dos que estamos aquí falamos galego todo o día, ou a cotío, ou fundamentalmente, e, por tanto, atopámonos nas nosas propias subjetividades con dificultades, ou non, ou con empresas sumamente abertas a esta cuestión. E de decir tamén que, cando fixen ese informe da responsabilidade social, a sorpresa foi enorme. Entrevistamos, non lembro cantas, bastantes empresas que facían responsabilidade social e na maior parte delas non veían nesa na materialidade da responsabilidade social, non veían a lingua por ningún lado, por ningures. Non entendían como se podía meter unha lingua como un valor da responsabilidade social, cando, polo menos, para min, é un elemento capital. Unha empresa que queira ser unha empresa responsable, nunha comunidade como a galega, ten que ser lingüísticamente responsable. Está moi ben toda a responsabilidade ligada ao medio ambiente, está moi ben toda a responsabilidade ligada aos dereitos humanos, eso é obvio, fundamentais, está moi ben toda a responsabilidade ligada a facilitar a vida dos traballadores e das traballadoras, estupendo, pero non podemos negar que unha empresa socialmente responsable, que asuma responsabilidades corporativas, ten que asumir responsabilidades lingüísticas. Eso significa que nun entorno como o noso ten que ser sensible á realidade sociolingüística do país, ser sensible. Pode ser un empresario, unha empresaria pro, contra o galego, en fin, que pode ter no seu hábitus unha serie de disposicións positivas ou non positivas, pero non importa. Tamén pode ser unha persoa antiecoloxista e, sin embargo, asume unha responsabilidade de reciclase porque, en fin, ou porque está ben visto polo grupo no que traballa ou simplemente porque recibe algún tipo de axuda ou etc. Non importa. Aquí, no caso das linguas, non se trata de que eu falo, que quero falar, non és ti como empresario, como empresaria. É a túa empresa a que en todos os procesos de innovación, de xestión, de contratación, de comunicación, en todos os procesos debe reflexionar sobre a lingua como unha materialidade, é dicir, a lingua, neste caso, como un valor non solamente para respetar a idiosincrasia do país onde estás desenvolvendo parte do proceso de compra, do proceso de produción e de consumo, senón tamén porque eu estou convencido, desde aquel estudo do 96, de que as empresas que traballan en galego e co galego de maneira consciente, de maneira rigurosa, teñen beneficios. Porque é unha forma moi evidente de integrarse na sociedade. Unha sociedade que ten problemas enormes de cambio lingüístico, de sustitución lingüística desde hai décadas, e sobre todo nos últimos 15 anos, 10 anos, o balance é relativamente negativo ou máis que relativamente negativo en distintos ámbitos. Naturalmente non queda todo en mans das políticas públicas, non pode quedar, pero que non podemos aceptar a día de hoxe é que o futuro das linguas minorizadas está en mans dos falantes. Eso é ridículo.
é propio dunha posición neoliberal que aborda as subjetividades desde esa perspectiva, penetra nas subjetividades dicindo todo é responsabilidade dos suxeitos. Non pode ser que sexa responsabilidade dos suxeitos a salvar, permitídeme esa expresión, unha lingua en un proceso de minorización que non foi ese proceso de minorización desexado polos falantes, sino que foi consecuencia de determinadas políticas públicas, por tanto, de intervención sobre elas, pero no sentido negativo e non no sentido positivo. Agora, cando queremos intervir no sentido positivo, veñen as posicións contrarias que din non, aí non se pode tocar, eso non se pode abordar desa maneira, creamos un suxeito resiliente, creamos un suxeito acomodado, adaptativo, en fin, é sufridor con respecto á lingua, non. Por tanto, tamén, nese sentido, non só as empresas, sino tamén as políticas públicas teñen que ser responsables de facer promoción rigurosa sobre a presenza da lingua galega no sector, no ámbito socioeconómico, a través da potencialización vía RSC ou outro tipo de recursos. Eu sempre digo, sempre se me di, nin toques eso, porque é comprendelo mal, que a Lei de Normalización Lingüística aínda ten capacidades interesantes de actuación no ámbito socioeconómico. O artigo 25 da Lei de Normalización Lingüística vixente fala claramente da posibilidade de que se promova, bueno, literalmente, de que a administración promoverá o uso do galego nos ámbitos mercantís, deportivos, etcétera, e que pode haber recoñecementos fiscais ás empresas que aposten por isto. Isto é o que di o artigo 25 da Lei de Normalización Lingüística vixente, que, por outro lado, está moi superada en moitas outras cousas. E isto apenas se puso en marcha. E por aí hai unha porta, eu entendo, aberta. Aquí se falaba hai un rato desta cuestión, da cuestión da responsabilidade social como un valor ético, pero tamén como unha apertura, posible apertura aos recoñecementos, aos vantaxes fiscais, que podería ser, en algúns casos pode ser. Xa sabemos que a RSC está por máis alá do que indica a lei, naturalmente, pero neste caso, incluso aplicando a propia lei, pode haber avances aí. Bueno, dito iso, simplemente non entrarei no detalle da demografía lingüística dos últimos 10 anos. Creo que eso é ben coñecido. Os estudos recentes falan dunha perda relevante de galegofalantes e de praxe lingüística en galego e de lingua materna galego en Galicia nos últimos 10 anos, cousa que é tremenda, porque son 10 anos, non son 100, son 10, e ademais viñamos a dunha perda previa. Por tanto, está unha situación delicada a lingua, delicada, non serei dramático, pero sí é unha situación delicada. Pero, por outro lado, hai cambios, hai indicadores que están mostrando cambios de transformación na orde sociolingüística tradicional, aquela orde que ligaba o galego ás emocións e ás familias e a parte, en fin, cotiá e, en cambio, o castelán, o mundo da razón, o mundo do progreso, o mundo da prosperidade, etc. Hai certos cambios. Eu estou traballando desde hai anos co tema do neofalantismo, que é un campo moi aberto e con moitos peros e moitos pros e contras, pero, en todo caso, hai unha parte dos neofalantes que están contribuindo de maneira evidente a transformar esta orde sociolingüística. Non todo o mundo que é neofalante de galego fai, digamos, está nesa aposta constructiva e innovadora, pero sí, eu diría que a inmensa maioría. Por tanto, hai un elemento. E outro elemento que creo que hai que aproveitar é o do mundo socioeconómico. O sector socioeconómico está chamado a contribuir a cambiar esa orde sociolingüística, dignificando de maneira plena a lingua galega. A lingua galega, repito, incorporándoa no conxunto das actividades das empresas e respetando, ademais, non solamente o lugar onde está traballando, sino os propios traballadores e traballadoras. Por tanto, eu creo que aí hai un campo aberto e que se pode explotar a fondo e que ese plan de dinamización do galego no ámbito socioeconómico pode ser unha ferramenta útil nese sentido, pero hai que creer claramente nesta liña. Bueno, eu parto, e isto así moi rápido, de que o idioma, ademais de o que nos cohesiona, ademais do que nos dá identidade e ademais do que construe todas as nosas emocións, racionalidades, etc., tamén, desde o punto de vista
seu valor público pode verse como unha materialidade, por tanto, como unha mercadoría, e, por tanto, asumimos que hai un mercado ao redor das linguas e asumimos que as linguas poden ser instrumentos de capitalización por parte das empresas. Non son todas as empresas que apostan polo galego sendo de fora de Galicia, que hai empresas que fan a súa publicidade en galego sendo de fora de Galicia. Por que? Cando diría, bueno, fago en castelán, que é a mesma que meto en Sevilla, ou a mesma que meto en Madrid, non? Porque asumen, fixeron unha reflexión sobre esas responsabilidades e sen interesarlle nada o tema do galego, non interesa nada, pero como non interesa nada outras cousas, simplemente buscan beneficio das empresas e, ademais, pode alguén indicarlles que detrás desta práctica hai unha clara responsabilidade. Por tanto, vese, e hai exemplos de ver o galego como unha lingua de prosperidade claramente, non? Por tanto, repito nese segundo punto que hai aí, o investimento lingüístico como unha forma de capitalización. Paréceme clave centrarnos reflexionar sobre iso. E, sobre todo, no campo da nova economía. E esta idea de que pasamos da man de obra a palabra de obra é cada vez máis evidente. Na nova economía, o campo da comunicación é un campo clave. Esta mañá tivemos unha intervención a este respecto. Non se falaba de nova economía exactamente, pero está detrás todo o campo da nova economía. E, por tanto, aí está esta transformación tamén. Xa non é man de obra, ou non só man de obra, sino palabra de obra. Por tanto, o respeto pola diversidade lingüística e pola idiosincrasia lingüística do entorno onde se desenvolven as empresas cando traballan, operan en contextos como galego é capital, non? Vale, e entón estes dous suxeitos que falaba, dos que situei brevemente a problemática. Por un lado, están as propias organizacións empresariais, a industria, a banca, comercio, servicios, etcétera, en nos procesos de produción, de distribución e comunicación, é dicir, todo o mundo empresarial e as súas propias organizacións. Por outro lado, os suxeitos relevantes son as políticas públicas, tanto o legislador como o propio goberno, e, por outro lado, os propios consumidores. E podemos facernos unha pregunta para todos eles que é a mesma. De que xeito pode contribuir calquera destes tres suxeitos colectivos a presenza do galego no eido socioeconómico, no ámbito socioeconómico? De que maneira poden contribuir as organizacións a mellorar a situación do galego no sector socioeconómico? De que maneira poden operar ou actuar as políticas públicas e os consumidores? Bueno, sobre os profesionais, non teño tempo para entrar nas conclusións dese informe que é ese que está aí, Responsabilidade Social Empresarial, Lingua e Responsabilidade Social, pero sí que volvo a poñer sobre a pizarra a idea de a necesidade de ese autodiagnóstico por parte das empresas. Nese informe hai un protocolo para facer ese autodiagnóstico, esta autodiagnose, protocolo mellorable, porque non foi discutido, bueno, sí con algunhas empresas, pero ao final non se puso en práctica. Gustaríame algún estudo piloto para poñerlo en práctica, para ver se é unha barbaridade ou non, non? Pero, en fin, aí hai un protocolo bastante exhaustivo, eu creo, para facer esta autodiagnose e, a partir da autodiagnose, elaborar un repertorio de boas prácticas, que aí tamén nese informe incluímos algunhas boas prácticas, 15 ou 20 ou 30, non sei cantas son, para distintos tipos de empresa, a partir do autodiagnóstico, non? E isto é fundamental. Por tanto, primeiro, naturalmente, concienciarse de que a lingua é un elemento fundamental da responsabilidade social corporativa, un intansible de primeira magnitude, ademais de que, ben utilizado, reporta beneficios, pero, independentemente de eso, como compromiso social. E, por outro lado, bueno, en que punto estamos? En que punto está a miña empresa? En que punto estamos? Bueno, pues, habrá que autodiagnosticarse. E unha vez feito a autodiagnose, bueno, e agora que teño que facer para mellorar? Nese informe, basicamente, o que facemos é iso. Decir que hai que facer para mellorar os distintos tipos de empresa. Ben. E, por outro lado, están as políticas públicas. E isto sí que me parece fundamental, non? É dicir, as políticas públicas como políticas responsables. É dicir, políticas lingüísticas responsables. Isto é moi importante. Non pode haber unha política lingüística irresponsable. E ser unha política lingüística responsable en Galicia é apostar claramente polo galego en todos os ámbitos. Estirar ao máximo a lei de normalización lingüística, acomodarse ás obrigacións que inclúe a Carta Europea para as Linguas Regionais e Minoritarias, ou minoritarias, que no caso de Galicia incúmprense en distintos ámbitos, mesmo no artigo 13, que é o artigo que ten que ver nesa carta cos compromisos do sector económico,
e os sectores públicos e económicos, e hai incumprimentos, é dicir, non está satisfeito o Comité de Expertos do Consello de Europa no seu último informe, que está disponible tamén na rede, respecto a Galicia, respecto ao artigo 13, que ten que ver co sector económico. Xa non digo nada sobre o sector, o artigo 8, que ten que ver coa educación, onde o, digamos, o descontento é total, no propio informe. E lembrade, a Carta Europea está por riba do Estatuto de Autonomía. Ten que acomodarse a legislación doméstica aos tratados internacionais, excepto a Constitución, claro. E iso está aprobado polo goberno español no ano 2001. Por tanto, aí hai un campo tamén de obrigado cumprimento. Pero, por outro lado, a propia lei de normalización lingüística hai avances nos últimos anos, que xa citei tamén en algún momento, houve un avance significativo, aprobouse no ano 2012 polo goberno galego a Lei de Protección Xeral das Persoas Consumidoras e Usuarias. Tal vez non é coñecido pola maioría, pero nesa lei garántense os dereitos lingüísticos dos consumidores e das consumidoras, no artigo 46. E a Administración comprométese a incentivar o uso do galego na oferta de compra, na información e na documentación ou nas relacións entre os consumidores e os ofertantes. Isto é unha lei aprobada, Vicente, 2012. Por aí deben ir os pasos. En todo caso, cal debe ser o objetivo de calquera política pública respecto ao uso do galego nun ámbito como é o socioeconómico? Pois mellorar o seu uso, ampliar o seu uso, unha cousa bastante elemental e bastante difícil. Para iso, no modelo este de François Green, un experto en economía e linguaxe da Universidade de Xenebra, no seu modelo recente, traballado durante moitos anos, pero nesta versión recente, fala de 3 dimensións. As capacidades, traballar sobre as capacidades, traballar sobre as oportunidades e traballar sobre os desexos. Para resumilo, se sabedes algo de política lingüística, ten que ver coa política ou a planificación na adquisición, como desde as institucións se planifica a adquisición dunha lingua, iso ten que ver coas capacidades, como desde as políticas públicas se fai planificación sobre o estatus da lingua, o que sería as oportunidades de usar a lingua, é dicir, por tanto, favorecer espazos de uso, e, por último, estarían os desexos, que isto é o creo que debería ser o máis actual das políticas públicas e o menos, en cambio, menos usado, que é intervir sobre a conversión lingüística, é dicir, activar a todo ese potencial de persoas que teñen o desexo de usar o galego en espazos comerciais, pero que non o usan, porque, entre outras cousas, non o usan nunca, pero potencialmente sí poderían usarlo. Eso sería a planificación na conversión ou planificación lingüística ligada ás motivacións ou incluso chamada a ideoloxía. Pero, claro, aquí hai moitas reaccións. Hai moitos grupos sociais, bueno, algúns grupos sociais, pero mediáticos moitos, que opóñense a calquera intervención nestas 3 dimensións. Desde logo, as capacidades poden ser admitidas, intervir sobre as oportunidades en menor medida. Ahora, intervir sobre os desexos vese como unha aberración, vese como unha intervención inaceptable. Isto é unha decisión dos suxeitos. Repito, négome a aceptar que a responsabilidade das linguas minorizadas que sufriron un proceso de minorización histórico que estean máis da comunidade que as fala. Naturalmente, teñen responsabilidade os falantes e as comunidades e os grupos sociais que falan galego. Pero tamén as políticas top-down, as políticas de arriba a baixo, son clave. E non podemos, repito, deixar en mans dos falantes das súas susceptibilidades, da biopolítica, da gobernamentalidade que fala Foucault, a solución ou a evolución das linguas socialmente minoritarias. Por outro lado, en cambio, eu creo que as políticas públicas responsables deben apostar nestes 3 eixos. E debe haber políticas claras sobre as capacidades que houbo históricamente, segue habéndoas, pero poden e deben ser melloradas, e isto di claramente a Carta Europea, debe haber, repito sempre, inmersión lingüística en galego indiscutiblemente, isto é o que di a Carta Europea, polo menos, intervención sobre as oportunidades, por tanto, o plan de dinamización no eido socioeconómico é unha intervención sobre as oportunidades, outra cousa que sexa o plan idóneo, o plan necesario, pero, desde logo, é unha intervención sobre as oportunidades, e iso está ben. E, por outro lado, hai que empezar a traballar desde unha perspectiva responsable sobre o ámbito dos desexos. Bueno, teño un minuto, vou dedicarle un minuto a esta idea. O fenómeno detrás é, sempre nesta dimensión política que acabo de citar, que hai 2 perspectivas. Ben, para simplificarlo, a lingua como problema ou a lingua como oportunidade.
desde o punto de vista socioeconómico. Por un lado, a dimensión política respecto da lingua no ámbito socioeconómico, cando se ve como problema, se evaden responsabilidades. Por tanto, isto que acabo de decir, isto é cousa das empresas, e se as empresas non se moven, pois é un problema das empresas. E, por tanto, teremos que cambiar as empresas. Non se trata de cambiar necesariamente as empresas, se trata de cambiar as políticas para que as empresas entendan, asuman a súa responsabilidade social, a súa responsabilidade lingüística como unha responsabilidade social. Pero, por outro lado, está tamén grupos de empresas ben loables aquí en Galicia nos últimos 30 anos, todo o que ten que ver ligado á Fundación Galicia Empresa, entre outras cousas, que hai esforzos moi notables e moi interesantes de avances na dinamización e no prestixio do galego polas propias empresas. Empresas pequeniñas e empresas grandes, empresas que todos coñecemos, que todos consumimos produtos delas, e empresas descoñecidas para a maioría, pero que están facendo esforzos moi loables porque entenden a lingua como unha oportunidade. Bueno, sobre o plan de dinamización da lingua galega, brevemente, leo literalmente o positivo dese plan que está vixente, que se vai poñer en marcha co novo goberno, é dicir, está aprobado e se poñerá en marcha de inmediato. Hai avances, entendo que é o que hai. É unha oportunidade ineludible e a valoración, por tanto, é positiva. Está inspirado no Plan Xeral do 2004, os avances do Plan Xeral, que, por outro lado, estivo bastante paralizado, e os obxectivos xerais son coherentes, pero eu non deixarei de indicar os problemas que eu vexo. Isto non son as conclusións do informe do Consello da Cultura Galega, son as miñas conclusións sobre as conclusións do informe. Non hai diagnóstico previo, e isto é moi importante, xa o repetín ao principio, é clave facer un diagnóstico. Non se identifican, na miña opinión, os problemas máis urxentes, falta concreción, non é un plan innovador, non hai xerarquización respecto das medidas, hai un cúmulo de medidas interesantes, pero non están xerarquizadas, por tanto, falta unha estrutura planificadora realista. Por outro lado, os obxectivos estratégicos e operativos son excesivamente abstractos, é un documento público, isto sí que se pode consultar, este plan. As medidas xerais son reiterativas e as específicas, carente de unha estrutura convincente para o seguimento, que isto é moi importante, a avaliación que se falaba tamén nesta sesión de hoxe, e, por outro lado, non hai indicadores para medir a validez deste plan. Por tanto, eu creo que é un plan necesario, pero non é o plan que se debe poñer en marcha para a dinamización do galego no sector socioeconómico. Sei que isto é forte decilo, pero é, polo menos, a miña reflexión despois de coñecer a fondo, de ler ese plan e de traballar nesa comisión. Por tanto, non direi que é unha oportunidade perdida, pero sí que ten posibilidades de mellora, naturalmente, pero sí que ten que mellorar. Esta é a miña opinión. Bueno, deixo aí, simplemente, como conclusión, creo que un campo no que hai moito traballo por diante é un traballo claramente cooperativo entre administración, suxeito número 1, empresas, suxeito número 2, consumidores, que moitas veces as organizacións de consumidores fan un reclamo permanente sobre desigualdades que se atopan no sector socioeconómico ou propostas de mellora, pero fai falta fundamentalmente que os dous autores principais traballen responsablemente sobre esta problemática que se non se nos vai das mans. Grazas. A ti. Hai unha pregunta rapidiña? A mí me gustaría que tamén explicar un pouquinho máis, porque cando facía o comparativo das distintas televisións no que respecta os indicadores que potencian os plans de responsabilidade social corporativa, unhas establecidas nos indicadores como cargo de persoal, finanzas, medio ambiente, e hai unha sola que ponía gobernanza. Entón, eu entendo que dentro da gobernanza entran todos os indicadores. E tamén é moi programático ver os plans estos de responsabilidade social corporativa, bo goberno, gobernanza, e despois empezan a explicar área de recursos humanos, área de medio ambiente, área de... É dicir, que, por un lado, temos un verbo que dice gobernanza, do goberno, se é o mismo para todo, e incluye todo, por tanto, é unha declaración boa de intención para todo, o conxunto, pero que realmente falta neses plans é o que decía o interventor de antes, é dicir,
as concrecións, o compromiso, a evaluación, como facemos, que ferramentas, en onde se concretan, iso non está en ningún lado. Por tanto, poden revertir eses plans que están publicados e demais a efectos dunha contingencia, dunha responsabilidade penal contra as persoas e contra as empresas, pode revertir moi grandemente. É dicir, non podemos falar só xa de declaración de intencións neses plans que se publican. Estou de acordo contigo en prácticamente todo o que dis. Eu entendo que cando falan de gobernanza que se están referindo basicamente a cuestións de transparencia e rendición de contas. Pese a que nós, tamén eles, como é a definición da palabra, xa engloba todo en si mesmo. A gobernanza é a maneira de xestionar de forma horizontal, baseada no diálogo, etc. etc. A definición da palabra é esa. O que pasa que utilizan ese termo para referirse á transparencia e á rendición de contas. Cal é a toma de decisións para alcanzar ratios óptimas neses dous termos. Con todo, cando falan de gobernanza, nunca van máis alá do que a lei pide. Refírense continuamente a cumprir tal lei, cumprir tal normativa europea, cumprir esta outra normativa. Eso non é responsabilidade social corporativa, eso é cumplir a lei. Eles introducen nos seus informes de responsabilidade social corporativa como se fose un éxito de xestión, e non o é, é a túa obriga. É a túa obriga para desenvolver a túa misión de servizo público. Tes unha lei de creación do ente que dirixes e tes que cumplir o que pon nesa lei. Non me podes vender despois como responsabilidade social algo que tes que cumplir por lei. Que pasa? No caso que eu estudio son corporacións públicas, caeron nos vicios das privadas, en moitos casos. Entón, como caeron nos vicios das privadas, teñen que recurrir aos mecanismos das privadas para lavar a súa imaxe. Esta é unha opinión persoal que se deriva de anos de estudo e dunha tese de doutoramento tamén. Entón, como caeron en problemas relacionados coa independencia política, a falta de transparencia, a busca de beneficios comerciais cando non é o teu obxectivo, perda de calidade por conseguir eses obxectivos comerciais, etc., estás incorrendo en poñer zancadillas ao propio cumprimento da lei, entón tens que recurrir a mecanismos de autorregulación propios das privadas, que podería ser a responsabilidade social corporativa, para facer o teu lavado de imaxe e volver ao punto inicial. Que o punto inicial é a túa misión de servizo público. A min séntame mal que neses informes introduzcan como responsabilidade social cousas que non o son, que son o cumprimento da lei. E, ao final, case todo é cumprimento da lei, non é pasos máis alá da lei. Con respecto ao que dicías de exacto, avaliación. Eses informes son, polo xeral, non todos, pero polo xeral, informes triunfalistas. Únicamente inclúen as accións exitosas. Dache a entender que non teñen ningún solo fracaso na súa xestión, nin na xestión de responsabilidade social. Non pasa nada porque digas, pois tiñamos previsto reducir un 40% no uso de tinta e só reducimos un 30%, por exemplo. Non, nunca hai fracasos, todos son éxitos. Por que todos son éxitos? Porque non te informan de cales eran os obxectivos. E como non sabes cales son os obxectivos, todo é éxito. Non sabes se estás fallando na consecución do obxectivo. E, ademais, a eso súmase que non hai ferramentas de avaliación estandarizadas, que era o que dicía eu ao final, e aínda que as haxa propias, aínda que as propias corporacións teñan ferramentas de avaliación, non te informan de cales son os mecanismos que utilizan. Eu, para elaborar a miña tese de doutoramento, pedín facer observación participante en algunhas das corporacións e negaronmo todas, algunha incluso negándome que tivese departamento, cando despois, departamento de responsabilidade social, quero dicir, cando despois
eu contactei con elas para outro tipo de método de investigación baseado en cuestionarios e entrevistas, despois sí que recoñecían que tiñan departamento, non? Pero cando quixen ir a ese departamento non existía o departamento. Entón, a responsabilidade social está moi ben, é estupenda para ser transparentes e rendir contas, pero hai moitas eivas que eu entendo que se estarán correxindo. Confío, eu son optimista e confiarei en que se están correxindo. Pero hai un erro de base moi importante, que é introducir cousas que son de cumprimento legal como responsabilidade social. Eso non é responsabilidade social, iso é cumprir a lei. Se a lei cambia mañá, terás que cumprir a lei que poñan mañá. Acaba sendo un instrumento de redundancia de deberes, moitas ocasións. Exacto. Algo máis por aí? Sí. Pois entón, acabamos, damos esas gracias e imos.